Xunto cos efectos positivos do turismo, que todo o mundo coñece e que son aclamados con moita frecuencia, tanto na prensa, na televisión, como por os nosos políticos, sin dúbida, o turismo ten cousas boas, debemos ser conscientes que o turismo tamén pode xenerar efectos negativos, especialmente o turismo mal xestionado. O primeiro e máis obvio exemplo destos efectos negativos é o impacto que a actividade turística pode ter sobre o medio ambiente. Volvendo ao exemplo que puña con anterioridade sobre esas fervenzas, imaginadevos, vou a poñer o exemplo de unha fervenza que nos temos, ou unha serie de fervenzas que nos temos moi preto, que son as fervenzas de Somede. Se ninguén vai á fervenza de Somede, non o temos un valor económico, un rendemento económico deste recurso natural. E iso é algo que non está ben. É dicir, se temos a posibilidade de obter riqueza de algo, por que non facelo? Se temos a posibilidade de xenerar postos de traballo de calidade gracias a un recurso natural que nós temos, por que non facelo? Deberíamos ser capaces de facelo. Eso é bo. Pero temos que coñecer as limitacións. Porque igual de malo ou incluso peor que non explotar este recurso natural ou este recurso patrimonial, como podería ser, por exemplo, a Catedral de Santiago, igual de malo que non explotalo, pode ser explotalo en demasía. Todos os territorios teñen unha capacidade de carga, un número de personas que poden soportar sin que se xeneren o que denominamos deseconomías, sin que as consecuencias negativas de esas actividades sexan superiores ás consecuencias positivas. Volvendo, insisto, a este exemplo das fervenzas de Somede. Se nós temos un número óptimo, vai a ser positivo. Digamos 100 ou 200. Pero todos somos conscientes que se en vez de haber 100 ou 200 personas por día nese espacio temos 300.000 ou temos 400.000 personas visitando un espacio como ese van a xenerar un impacto sobre o medio ambiente brutal. Pensade simplemente 400.000 personas arrancando unha folla, 400.000 personas tirando colillas, 400.000 personas deixando latas de Coca-Cola na esquina, 400.000 personas das cales un 1 ou un 2% van a ter un comportamento incívico. Obviamente, isto é algo que nós debemos de evitar. En primeiro lugar, sobre o medio ambiente, pero tamén, en xeral, sobre o conxunto dos ecosistemas. Porque o incremento da presión sobre estos recursos vai a xenerar un impacto negativo vinculado ca contaminación. Unha contaminación que ao final nós vamos a ter que solventar ou vamos a ter que encarar e que vai a ter un custo económico ou un custo social que é superior aos beneficios que nos deixa a visita ou a presencia de todos estes turistas no noso concello. Esta é a idea básica. Pero non é só unha cuestión exclusiva do medio ambiente. É tamén que a visita de un número demasiado importante de turistas, superior á capacidade de carga que teña este territorio, vai a ter un impacto moi forte sobre as sociedades tradicionais ou incluso sobre os costumes. Aquí o exemplo que máis estamos vendo nos últimos tempos é o impacto que teñen, por exemplo, na cidade de Barcelona, sobre a que se falou longo e tendido, os pisos turísticos, ou na cidade de Madrid, ou na cidade de Santiago de Compostela. Vou intentar explicalo. Vos pensade que no voso edificio, os que vivides nun edificio, tendes un ou dous pisos turísticos. En principio, eso é algo positivo, sería algo positivo, si esas personas tuveran un comportamento adecuado, ou si a capacidade de carga do noso edificio o pudera soportar. Pero vou vos a poñer nesta situación. Que pasa cando todos os días da semana
a todas horas do día, neses pisos turísticos temos visitantes, por exemplo, temos turistas británicos, turistas alemáns ou turistas de Vilalba, que para o caso é o mesmo, que se pasan todo o día de festa, que ás 3 da mañán van a estar de festa, que están subindo e baixando no ascensor a todas horas, que chegan borrachos, que vomitan no portal, que se equivocan de timbre e nos chaman a nós. Obviamente, isto vai a ter consecuencias negativas sobre as nosas vidas. É dicir, todos nós que nos temos que levantar cedo pola mañán queremos poder disfrutar do descanso, un descanso que é necesario, pero se nos están chamando o timbre, eso non vai a ser posible. Se teñen a música a todo volumen, eso non vai a ser posible. Entonces vemos como esta actividade turística tamén pode ter un impacto negativo sobre as nosas vidas, simplemente pola súa presencia. Pero hai máis cuestións. Por exemplo, cando un se desplaza ao Mediterráneo español ou se vai a Canarias, pode descubrir que cando entra nun bar, as cartas donde nos ofrecen os distintos produtos non están en castelán. Obviamente non van a estar en galego tampouco, pero non están na lingua de orixe. A min me pasou de chegar a un restaurante en Canarias e te dan a carta e a carta está en alemán. E resulta que dis, mira, señor, é que eu de alemán non sei nada. E collen e te digo, bueno, non se preocupe, e te dan a carta e te dan a carta en inglés. Eso é unha consecuencia negativa para as comunidades de orixe, porque provoca a perda de valor das tradicións, das costumes ou da propia identidade dos territorios de acollida, ata convertir esos lugares que están recibindo a estas masas de turistas no que denominamos non lugares. Que significaría isto? Que todos os lugares que reciben turistas no mundo son exactamente iguais, están despersonalizados. Todos estos territorios que reciben turistas a mansalva teñen cartas en inglés, teñen o mismo tipo de negocios, teñen os mismos problemas vinculados ca xestión de estos negocios e co seu impacto, e polo tanto vemos unha despersonalización absoluta que ao final ten consecuencias negativas sobre a vida das persoas. Fijadevos, por exemplo, o que acontece cos valores tradicionais aquí en Galicia. Aquí descubrimos que os lugares de maior acollida de turistas chegan incluso a perder o seu nome. É dicir, aquí temos un concello que se chama Sanxenxo e que debido á presencia masiva de turistas perde o seu nome. Xa non é Sanxenxo, é Sanjenjo. Sanjenjo porque os turistas chegados de fora de Galicia non queren facer ese esforzo de pronunciar unha palabra que non están acostumados. O sea, non son capaces de pronunciar ese sonido ou non queren pronunciar o sonido xenxo e o castelanizan ou o deforman completamente de unha maneira errónea. Por suposto non falan de sanginés, o cal sería hasta certo punto lícito, pero o recurren sin ningún tipo de respeto polas tradicións locais ao sanjenjo. Cando, por exemplo, sí que son perfectamente capaces de decir Shakira, Severnache, pois non sei, Shevchenko ou o nome de outros distintos xogadores de fútbol. Entonces vemos como as comunidades de orixe e as súas costumes tamén se ven afectadas. Hai máis consecuencias negativas. Consecuencias negativas, por exemplo, vinculadas ca inflación do precio da vivenda. Moitos territorios non poden, ou moitas persoas non poden residir no mismo concello onde naceron precisamente porque non poden pagar o precio ou o custo da vivenda nese espacio. É dicir, eu en Pontedeume teño un fillo, o meu fillo chega un momento que quere independizarse, quere comprar unha casa en Pontedeume para vivir no mismo sitio onde se criou e non pode. Por qué? Porque a presencia de turistas vai a provocar un incremento dos custos desta vivenda. Polo tanto, o que vai a acontecer é que Pontedeume vai a ter un montón de vivendas vacías ao longo do ano, moitas veces incluso 10, 11 meses ao ano,
e a xente que sí que quere vivir en Pontedeume ten que desplazarse cara a outros territorios porque non pode pagar o precio que os turistas chegados de fora sí que poden abordar. Isto é un problema moi significativo e que dá lugar ao que os estudosos e os analistas do turismo denominan a cultura das persianas baixadas. Cando un acude, por exemplo, a Cedeira, Pontedeume, por non falar xa de Atoxa ou a propia Sanxenxo, o que descubre é que se acudimos fora de temporada, a inmensa maioría das vivendas desos territorios están baleiras. Unhas vivendas que están baleiras cando hai xente que sí que lle gustaría ou que sí que querría vivir nese territorio ao longo do ano. E claro, diredes vos, bueno, pero tampouco é para tanto, porque os turistas xeneran riqueza. Sí, os turistas xeran riqueza, é certo, pero os habitantes que permanecen nese territorio ao longo do ano tamén o fan. De feito, un dos principais problemas que nos atopamos co turismo mayoritario que temos en España, que é o turismo de sol e playa, é que este turismo de sol e playa se reduce a 2 meses, en Galicia a veces incluso menos. Entonces temos unha concentración desta actividade turística nun período concreto do ano e o resto do ano temos o baleiro máis absoluto. Isto é o que denominamos estacionalidade. É negativo por dúas cuestións. En primeiro lugar, por todo ese período do ano onde non estamos desenvolvendo esta actividade turística. Polo tanto, as empresas non teñen ingresos e, polo tanto, non estamos xenerando postos de traballo. Pero ten un segundo problema que está vinculado ca concentración dos turistas nunha época do ano e que vai a favorecer ou que vai a potenciar que sobrepasemos a capacidade de carga destos espacios. Sintetizando, os efectos positivos máis importantes están vinculados ca oportunidade de negocios e de crear emprego. En segundo lugar, de poñer en valor e darlle valor económico tanto ao patrimonio natural como ao patrimonio cultural. E en terceiro lugar, que esta actividade vai a fomentar o coñecemento e o intercambio de culturas, o coñecemento entre as culturas e o intercambio cultural. Dende a perspectiva negativa, o impacto que vai a ter sobre o medio ambiente, sobre o conxunto dos ecosistemas, tamén sobre o incremento da presión que vai a xenerar sobre os recursos. Me parece que esta idea non a expliquei demasiado, pero creo que é fácil de entender. Se chegan moitos turistas, pensade, por exemplo, nun territorio como Cabanas, ou como Pontedeume, ou como a propias Pontes. Temos infraestructuras para atender a poboación dese territorio. 10.000, 12.000, 5.000, os que sexan. Si de repente chegan 20.000 personas ou chegan 30.000 personas, nos quedamos sin auga, porque non hai auga para todos, nos quedamos cun servicio de limpeza moi deficiente, porque non temos capacidade para acollelo. Que pasa cos servicios sanitarios, que están diseñados para acoller a 5.000 personas, pero agora teñen que facer fronte a 50.000. Entonces podemos ver como este incremento da presión sobre os recursos é importante e incide sobre a contaminación. E, por suposto, en último lugar, o que vos decía, o impacto sobre as sociedades tradicionais e os seus costumes, xunto co incremento do valor das casas ou o impacto inflacionario sobre as mesmas.